Xunta pon en valor o peso estratégico de Gealsa dentro da cadea en marindustria galega. Así deixou claro a conselleira do Mar, Marta Villaverde, durante a súa visita ás instalacións conserveiras. Gealsa consolida o seu papel como un dos grandes referentes da industria conserveira galega e española e como un dos principais motores económicos do Barbanza. As instalacións do Bodión xeran alrededor de 1.200 empregos directos. No conxunto do grupo traballan 3.600 persoas e a empresa pechou o pasado ano cunha facturación récord. Durante a visita da conselleira do Mar, Marta Villaverde, ás infraestructuras da compañía, resaltouse o apoio da Xunta á continuidade da actividade da conserveira no porto do Bodión. A ampliación excepcional da concesión permitirá a Gealsa manterse neste espazo ata xuño de 2067, achegando estabilidade para novos investimentos e para o emprego. A empresa prevé destinar 8 millóns de euros nos próximos anos á modernización das instalacións, con actuacións para mellorar a eficiencia enerxética e ampliar a capacidade industrial. A Xunta salienta así a importancia de facilitar que empresas estratéxicas de cadea mar-industria manteñan e incrementen a súa actividade en Galicia, xerando investimento, emprego e riqueza no territorio.